pillas. Pasan o ano sentados e sentadas nela, pero agora decidiron que serviría de instrumento musical. Valéndose de palillos deses que usan para comer arroz, interpretarán unha composición rítmica que agardamos que disfrutedes. O seu compañeiro Miguel acompañaraos con caixas e platillos. Xa veredes que ritmo teñen. Que comente o espectáculo.